Era una vez o home. A primavera dos países. O progreso das máquinas, 1673, o tubo de Huygens. 1695, a marmita de Papin. 1700, a bomba de Seyberi. 1705, a de Newcomen. 1765, a máquina de vapor de James Watt. 1770, o transportador de Cunhal. 1801, a máquina de Trevithick, case unha locomotora. 1829, a Europa do Tratado de Viena coñece por fin a paz, pero a derrota de Napoleón en Waterloo sinala a chegada da supremacía británica. Atención. A pequena illa reinará dentro de pouco sobre 240 millóns de homes. Preparado. Sí. Un momento. Xa está. A ver, acabamos xa. Sí, señor. Aquí ten. Gracias. Meña, a trabajar todo o mundo. Mire, ahí está o barco. Bienvenido a Liverpool, maestre. O señor Stevenson, supoño. Mestre. Bos días. Rogo yo, fago o favor de subir. Con moito gusto. Podemos parar un momento. Desde logo. Qué interesante, prodixioso. Caramba, caramba, o que é o progreso. E recordo que lle digo. Dentro de pouco tempo esas máquinas funcionarán con vapor. Xa o verá. Xa chegamos. Perfecto. Bos días, señores. Bos días a todos. O meu fillo Robert Stevenson. E aquí ten a nosa maravilla, a Rocket. Os grandes poderosos foron desprazados pola burguesía industrial. E no beneficio desa burguesía, desenvolve o comercio, traballan as fábricas, funciona a máquina de vapor. Pero a competencia polo traballo é dura, e nin sequera os que o teñen se libran da miseria. Se a nosa locomotora ten éxito, verás como logo se nos van abrir todas as portas e a vida a ser doada para nós e os rapaces. Ala, ata a noite, fillos. Adeus, adeus, papá. Voume. Ata logo. Alto! Pareceme que debe ser aquí. Sí, certamente, aquí mesmo. Mestre, voume presentar. Son David Gordon. Este é o meu último invento. Extraordinario, verdade? Non está mal, pero non me interesa. Está ben, vou amosar outro dos meus últimos inventos. Mire, mire como funciona. Que lle parece? Non é exactamente o que busco. Chámome Bersto, de Bersto e Gil. Vai quedar vostede sorprendido. Cuidado, aí pasa algo raro. Chamo parecía a min. Señor, chámome Golford di Garni. Este é o meu remolque. Non está mal. Sí, é unha boa idea. Funciona moi ben, formidable, rapaz. Pero que quere toda esa xente? A vos os toques das máquinas! A vos nos mola! Señores, señores, a lei de locomoción poden haber. Non poderá circular ningún vehículo mecánico que non vaya precedido por un home a pé ou da cabalo cunha bandeira vermella.
Iso é unha animalada. Esa ordenanza é idiota. Queren detelo progreso. Teremos que chegar ao 1833 para que Lord Ashley consiga que se promulgue unha lei que prohíba o emprego nas fábricas de nenos menores de 9 anos e que limitaba a 13 horas o traballo dos nenos de 9 a 13 anos. Pero son as industrias algodoeiras nas outras. A pesar disto, en Inglaterra, só na industria téxtil, máis de 50.000 nenos menores de 13 anos están traballando. Non podemos seguir así. Sí, hai que facer algo. Terra. Temos que unirnos. Hai que facer algo sí. Xa. Dígame, meu amigo, que reclama toda esa xente? Trátase dunha delegación sindical. Levan unha petición ao Concello para que lles melloren as condicións como traballadores manuais nas fábricas. Son os métodos novos, señor. Métodos incualificables, señores. Pura e simplemente un atentado contra a liberdade de traballo. Non sí, podemos seguir claro, así, queremos que nos escoiten. Vaya, se nos van escoitar. Grazas, señor. Ato 1842 non xorde en Inglaterra unha lei que prohíba o traballo no fondo das minas ás mulleres e aos nenos menores de 10 anos. En Francia aparece case ao mesmo tempo a prohibición de empregar nenos menores de 8 anos. Observen vostedes que habilidade! ¡Oi! O 6 de outubro de 1829 celebrase en Liverpool un gran concurso de vehículos sobre reis. Querida, se queres saber a miña opinión, sinceramente penso que esas máquinas do demo nunca van chegar a ter unha utilidade real. Fora! Esas máquinas infernais! Eliminado, o seguinte concursante. Vaya, xa coñecemos a máquina dos señores Berston e Hill. Que pasará esta vez? Eliminado, o seguinte. Aquí está a sen igual do señor Mackworth. Sen igual, en efecto. A sen igual queda eliminada. A novelty dos señores Bright White e Erickson. Que pasa? A Rocket de Stevenson. Eliminada tamén. Poden subir ata 30 persoas. Acomódense nesa vagón. Un momento, un momento. Esperen, esperen, perdón, interésame moito. Por favor, fai que a presión suba ao máximo. Mirade, canto corre, mirade, rápido voy. Bravo, bravo. A velocidade requerida no concurso é de 10 millas por hora. Velocidade conseguida por Stevenson foi de 30 millas por hora. Despois de encargarlles dúas rockets aos Stevenson, o mestre volve a Francia, onde o esperan acontecimentos graves. En xullo de 1830, o pobo levanta barricadas pedindo unha monarquía máis liberal que a de Carlos X. Ao mesmo tempo, Bélxica rebélase e o 4 de outubro dese mesmo ano proclama a súa independencia. Todos os pobos oprimidos de Europa tremen. O rei triunfa en Inglaterra, pero non sen problemas. Vais a alterar a orde pública! As faíscas do tren van nos incendiar as colleitas. As colleitas e tamén as casas. O fume a envelenar o rabaño. E as persoas. Exixo que se construan muros altos de abondo para protexernos desas máquinas horribles. Eu opóñome formalmente a que esas raíces cheguen á nosa universidade. Cando no 1842 a reiña Victoria se decide a pedir o tren, os xornais alertan a soberana contra o estrépito que pode levar o país a unha catástrofe. No 1837 inaugura a liña Paris-Le Pays-Saint-Germain, a primeira de Francia. Aquí non acollen o ferrocarril mellor que en Inglaterra. Arre! Arre! Non
nunca a ser máis con xoguete pros nenos ou unha diversión pros parisienses, profetiza o señor Thiers. E esas locomotoras van a acabar por estoupar. E que di Arago, un dos maiores sabios da época? O paso demasiado rápido dun clima a outro producirá un efecto mortal. As mulleres embarazadas perderán os fillos. Os nosos soldados vanse a efeminar. As industrias novas trastornan a economía. Os habitantes do campo trasládanse ás cidades. A poboación de Europa aumenta de forma alarmante. Non hai traballo para todos. Podo che axudar, papá. Deixo, pero o que hai que facer non paga a pena. Cada vez peor. Hola. Ai, non fas máis que beber. Por qué? É que outra cousa se pode facer. Traballar, dixéronme que preto daqui están construindo un ferrocarril. Estou seguro de que hai traballo para os dous. Sorprenderíame. Home, o noso oficio é traballar o ferro. Pode que teña razón, hai no que intentar. Bos días. É formidable, mira canta xente hai traballando. Que me dís agora? Que? Vides axudar? Pode que sí. Veña, apurade máis. É talmente unha colmea. É magnífico. Veña, rápido. Atención, vai estoupar un barreno. Todo o mundo a cuberto. Volos dous, poñedevos a cuberto. Reventaron un bloque de pedra que obstaculizaba a vía férrea. E o tren vai pasar por esta ponte. Aquí debe ser onde contratan. Máis á dereita, máis á dereita. Así, estes son os últimos. Xa está acabada, que disfacer, amigos? Non o sabemos. Vide comigo, a ver se eu vos podo axudar. Seguro que sodes bons rapaces. Con Luís Filipe non é a monarquía absoluta o que reina en Francia. É a burguesía absoluta. Oposición a reformas e poucas bromas nas revoltas das rúas. Moitas serán violentamente reprimidas. Debido a todo isto, a caldeira social bota lume. Aquí vai. Son o vos escravo, hermosa señorita. Hola, hola. Pedro. ¡Deixádete pasar! ¡Upalas! Vou poñer esta aquí. Esta outra.
hermosa señorita. Mi escalera particular está a su disposición. ¡Oh! ¡Muy suso eu! ¡Ya está! ¡Axiña! ¡O tren vais a ir! ¡Suban! A pesar dos seus detractores, o ferrocarril progresa. Señores, eu auguro que a sucesión rápida das imaxes vai producir inflamacións graves na retina. O fume e a feluxe van afectar sen dúbida a pleura. Trepidación rápida vai xerar enfermidades nerviosas e producirá histeria nas mulleres. O perigo dos ferrocarrís son as correntes de aire. Ah. Miren que mantas fermosas. Quen quere panos pro pescozo? Eu, por favor. 30 céntimos. Aquí ten. E isto, miren que maravilla. Podo desasegurar que é a invención do século. Con isto viaxase como nun salón. Ninguén o quere. Penso que isto lles vai interesar. Miren que coxins. En forma de media lúa, pro riles. Déame un a min. E agora, non lles apetecería unha conquilla de... Sí. Acéptea, viña. É vostede, señor. Non, grazas, non quero té. Xo entendo, que le diste? Que lles parece, Tamén temos bebidas alcohólicas. As últimas novidades en moda masculina. Espellos de manga lambetadas. O que lles gusta as mulleres. Tirantes de goma extensibles. Tenaces, pastéis, marmeladas. Aquí poden encontrar todo o que lles faga falta. Veña, veña, máis rápido. A ver, non está mal, pero non sei se funcionará. Xa sei, atopeino. Este é o tema, agora sí que vai funcionar ben. No ano 1842 aparece o tranvía de cabalos. E tamén... Veña, dalle xa. Pero que pasa, que pasa agora? Que rollo tes, chismeto remo? Espera! Menos mal que viña preparado, non gaño para sustos. Ata logo. Bos días. Hola. Bos días, bos días. Sempre puntuais, amigos. Esa é a miña norma. 1847 é un ano de penurias. En Irlanda morren miles de persoas de fame. Os ingleses expatríanse en masa cara aos Estados Unidos e Australia. Hai revoltas en Francia e en Italia. En Suiza estoupa a Guerra Civil. En Londres celebra o seu primeiro congreso comunista pro que Engels e Marx publican no 1848 o manifesto Proletarios do Mundo, Unidevos. En 1848, en Francia, o goberno de Luis Felipe obstina sen rexeitar toda a reforma. O 23 de febreiro do mesmo ano, xorde outra insurrección en París. Imos proclamar a República. O
rei abdica e foxe, proclamas a Segunda República. Todos xuntos, cidadáns, faremos unha sociedade equitativa e xusta. Ah, un momento. Cidadáns, a bandeira vermella só deu a volta ao campo de Marte. A bandeira tricolor deu a volta ao mundo con nome, a gloria e a liberdade da patria. Viva a República! Viva a República! Viva! En só uns días o rego da pólvora da insurrección chega ao estranxeiro. Os países do Imperio, Baden, Hesse, Nassau, Württemberg, Saxonia, Hamburgo sublevanse. A 1º de marzo chega a llaveza a Austria. Os húngaros e os checos reivindican a súa liberdade. O 18 de maio álzanse Milán, Venecia, Palermo, Módena. Ese mesmo día en Berlín levántanse barricadas. A primavera precoz dos países florece en Europa. O emperador de Austria refúxase no Tirol, pero o seu exército élle fiel. E como un rolo compresor logo se poñerá en marcha. O 17 de xuño reconquista Praga. O 25 de xullo esnaquiza o exército piemontés. En agosto, coa axuda do exército ruso, chega ata os rebeldes húngaros. En outubro entra en Viena. O goberno de Francia está formado por burgueses hostis ao socialismo. Co caso dos talleres nacionais xorde un motín popular que é reprimido con dureza. Exiximos un reparto da riqueza! Do 22 ao 26 de xuño desencadeanse combates terribles entre os obreiros e as forzas da orde, que dan como resultado miles de mortos e despois represalias durísimas. Ata ese momento, obreiros e campesiños loitan no mesmo lado das barricadas, pero despois... A Constitución nova derroga o dereito ao traballo, á instrución, á asistencia. A insurrección, unha vez máis, vólvese contra o pobo. Por qué? Porque os que máis loitan son, sobre todo, os traballadores das cidades. Pero os campesiños asustados recúan. Xuro fidelidade á República. Segue o antagonismo entre as diferentes etnias de nacións que aínda están en estado embrionario. Pero a semente xa está posta. Pasan os anos. Noite. Ata logo, Pedro. Adeus, papá. Ei! Ei! Adeus! Adeus! Xa naquela época, a velocidade dos trens chega a superar os 60 km por hora. Inexorable, a vía férrea medra con pasos de xigante. 1856, Napoleón III é o emperador dos franceses e o hábil Cavour manda unha embaixadora para defender a causa da independencia italiana. O emperador é home galante. O problema será atendido. En Neandertal, Westfalia, descobren un cráneo. Home ou mono. A igrexa inquieta santa disxuntiva. No 1859, Darwin publica A orixe das especies. Esta vez, estou pa a tormenta. Gostaríame saber, señor, cal dos dous foi mono, seu avó ou súa avoa. 1861. Coa axuda de Napoleón III, Italia consegue a independencia. Cavour, Garibaldi e Víctor Manuel II fixeron posible a unidade italiana. Papá! Hola, pequena.
Alemania ainda está dividida en 38 estados. Con sangue e lume, Bismarck, o chanceler de ferro, forxará a unidade. Nos Estados Unidos, presididos por Lincoln, estoupa a guerra de secesión co asalto de Fort Sumter. A Inglaterra da Reina Victoria chega ao seu apoxeo, baixo o Ministerio Palmerston. O ferrocarril segue progresando no mundo. Cando non pode pasar por riba das montañas, atravésaas. 1864. En Dordogne, nas paredes dunha gruta, descobren unhas pinturas extrañas. Esta vez a disxuntiva é clara. Ou o mono que as pintara era un grande artista, ou o home e o mamut coexistiran. No 1867, Carlos Marx publica O Capital. A Transamericana. Partindo de extremos diferentes, as dúas partes da vía foron alongando durante máis de 300 km sen encontrarse. Por fin se unen no 1868. No 1869, o belga Gran inventa a dinamo. A electricidade está preto. No 1870, estoupa a guerra franco-prusiana, desexada por Bismarck. A sangue e lume, a unidade alemá. Despois, a Comuna de París, que causará máis mortes nunha semana que a toda a Revolución Francesa. En 1876, Graham Bell inventa o teléfono. A razón de máis de 10.000 km por ano, o ferrocarril esténdese menos dun século ao longo de 400.000 km en Europa e máis dun millón de km polo mundo. Será o rail. O factor que unifica os povos.